Pouquinhas palabras debe ser mellor que a que fala moito, porque a que fala moito sempre pode decir algunha mala e a que fala poucos días de cantarla. En 3 palabras: caritativo, amable, con paciencia. Desinteresada, con disposición de ayudar y entregarse a los demás. Suele ser gente muy especial. Tienen una empatía increíble. É voluntaria, orgullosa de facer unha labor importante para a sociedade. Pues una persona que está entregada y ayuda a que estas comunidades mejoren. Un exemplo e un modelo, sen dúbida. Sóbrame unha. Que tiene mucha voluntad para hacer bien por la gente, dedicada, que no tenga condiciones ni peros. Comprometida, amable e respetuosa. Ten que ter moitísima conciencia social, unha persoa xenerosa, ten que ser moi duro tamén, estar en contacto con tantas persoas tan desfavorecidas. Sensibilidad hacia la persona tiene que ser fundamental, poner a la persona como eje en el centro y a partir de ahí tirar para adelante. Pero nese sentido, unha traballadora máis como podiera ser unha camareira, unha abogada ou un funcionario que sexa.